O Universo Friki ten unha cita esta fin de semana na Coruña, onde hoxe deu comezo o Hobbycon. Chus Purriños. Amantes do cosplay, caracterizados dos seus personaxes favoritos e apaixonados do cómic, o manga, o anime, a cultura asiática en xeral ou os videoxogos. Todos teñen unha cita esta fin de semana neste recinto de Palexco da Coruña na Hobbycon, que chega ao seu 10º aniversario, converténdose, consolidándose como un evento referente para toda España dentro do universo friki. Tú puedes tirar y que caiga en Xogos de mesa de destreza, gincanas, combates, concursos e obradoiros como este, onde experimentar e aprender caligrafía chinesa. Realmente é máis fácil do que parece, porque nós aprendemos cunhas ideogramas e cunhas axudas, por exemplo, de debuxos. O maior evento friki da Coruña volve coa súa edición de verán sen perder a súa esencia temática, os cómics, o anime, o manga ou o cosplay, o que se apuntan moitos mozos e mozas caracterizados dos seus personaxes preferidos. Muy artístico y combinas maquillaje, peluquería y fotografía y todo lo que me gusta a mí. Y además conoces a un montón de gente. El arte, lo que es el amor o el apoyo que transmiten a través de ya sea mismo un disfraz, un dibujo. Considero que es una muy buena forma de apoyar lo que es todo ese mundo. Me gusta todo el mundo del anime, los videojuegos, en sí las cosas que son frikis. Entonces, bueno, vengo a esto porque veo que hay otra gente a la que le gusta lo mismo que yo. Precisamente o concurso de cosplay deste sábado será un dos pratos fortes. Na área de videoxogos, as últimas novidades, realidade virtual e tamén consolas de todos os tempos. Sigue habiendo contenido para los nuestros, sigue habiendo contenido de videoconsolas retro que nos interesa mucho a nosotros, sigue habiendo exposiciones interesantes y para los chavales más jóvenes, bueno, pues ya podéis ver aquí detrás que hay mucha actividad movida, mucha gincana. Hobbycon chega ao seu 10º aniversario como unha das citas de referencia no sector.